Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, señoras y señores, como presidente de Nueva Economía Fórum tengo el placer de darles de nuevo la bienvenida a la Tribuna Galicia del Fórum Europa que organizamos con la colaboración de Audasa del Grupo Itinere. Hoy tenemos el honor de recibir de nuevo la presencia del presidente de la Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, que ha aceptado presentar a nuestro ponente de hoy, el portavoz del Grupo Popular en el Parlamento de Galicia, don Pedro Puy Fraga. Querido don Alberto, la tribuna es suya. Buenos días a todos, autoridades, presidente do Parlamento, delegado do Goberno, alcalde da cidade, reitores, portavoces do Partido Socialista, conselleiros, presidente da Deputación de Ourense, secretario xeral da UGT, presidente do Consello Consultivo, alcaldes e alcaldesas, senadores e diputados parlamentarios autonómicos, señoras e señores. Nesta fermosa e agradable mañá onde Galicia volve a ser Galicia, teño a honra de presentar a un galego nacido en Granada. Adoita afirmar o protagonista deste almorzo que a presbicia que sofre é unha metáfora da súa visión política. Mal de cerca, pero ben nas medias e longas distancias. Se fixese esta confesión como militante de outros partidos distintos ao seu, posiblemente Pedro Puy sería hoxe un actor secundario, cando non un simple figurante da actualidade política. Basta repasar as estrategias máis recorrentes nestes tempos para darse conta de que o que se practica principalmente é unha política efectista que pretende análises superficiais e, en consecuencia, persegue resultados inmediatos. Ou dito de outra forma, que escapa de debates profundos e obvia se é útil ou non máis alá do curto prazo. Se esta forma de exercer a política se generaliza, asegúrolles que o portavoz parlamentario do grupo que sustenta o Goberno non tería ningún espazo. El móvese por outros códigos que poderían resumirse nun proverbio grego que descoñezo se algunha vez o citou, aínda que podería ser, que dice: o mundo crecerá como toca cando a xente grande plante árbores sabendo que nunca gozarán da súa sombra. Continuando co símil, poderíamos dicir que, por desgraza, a política de hoxe en día tende máis a plantación de flores caducas que son cegadoras e vistosas durante un tempo escaso, pero que ao final acaban marchitando e deixando un baldío. Moitos dos problemas que sofre o noso país derívanse precisamente desa tendencia narcisista, que nin pensa con visión de conxunto, nin tampouco con visión de futuro. Fíxense que as tres grandes ameazas que sufriu España na última década teñen un denominador común. Refírome á crise económica, o crecemento do populismo e a deriva independentista. É verdade que estes tres problemas teñen xéneses moi diferentes, pero no seu desenvolvemento prodúcese unha coincidencia fatal para os intereses xerais. Con obxectivos bastante perversos, algunhas correntes expoñen solucións curtoplacistas para dificultades que se sabe que se van a dilatar no tempo e ofrécense medidas salomónicas para problemas de unha enorme complexidade. Quen antes sofren as consecuencias de todo isto non son os políticos irresponsables que as practican, por máis que eu teño a certeza de que ao final sempre chega un momento en que acaban respondendo por iso. Pero as primeiras víctimas son, sin dúbida, os cidadáns. Acaso non foron eles os que primeiro padeceron as consecuencias da crise que se lles ocultou durante máis de 2 anos? Acaso non foron eles os cidadáns os que primeiro se están decepcionando ao descubrir que as receitas máxicas que prometeu o populismo sinxelamente non existen?
Acaso non foron eles os que primeiro están a pagar, como se está vendo, a elevadísima factura do independentismo? Permítame que aproveite esta intervención para pedir que reteñamos estes 3 exemplos e as súas consecuencias. Porque non se debería ignorar o efecto desmoralizador que provoca en calquera sociedade descubrir a realidade que se esconde tras os paraísos prometidos e nunca alcanzados. Aínda que ás veces dea peores titulares, sempre é mellor enfrontar os cidadáns cos seus problemas colectivos en lugar de escondelos ou disimulalos. Fago esta afirmación porque, vendo a deriva a que están a coller algúns dos debates de maior actualidade, dá a sensación de que podemos volver caer na mesma pedra unha e outra vez. Refírome, por exemplo, á revisión do modelo de financiamento autonómico ou a reforma constitucional. Creo que sobra aclarar, porque xa me pronunciei a este respecto en varias ocasións, que abogo por perfeccionar sempre que se poida os nosos instrumentos de convivencia e tamén estes, pero rexeito que se faga a conta de cuestionar no seu conxunto o modelo actual e moito máis sen que se acorden antes de seguir falando de nada certas regras básicas dentro de calquera nación que respete por igual a todos os cidadáns. Explícome. A tentación cortoplacista pode facernos creer que un modelo de financiamento AZOC para Cataluña, que por outro lado xa se fixo en 2009 e xa viron de que serviu, ou que unha reforma constitucional pode tranquilizar as ansias independentistas. Nós temos a sorte é necesario traballar coas luces largas, sabendo que dous asuntos de tanta importancia, a reforma constitucional e o financiamento das comunidades, debe decidirse non en base aos intereses de un ou de 17 territorios, senón en base aos intereses dos 47 millóns de españoles que somos hoxe e tamén dos que nos sucederán no futuro. Por iso suxírolles que escoiten con atención o protagonista de hoxe. Por experiencia lles digo que se un quere representar dignamente o seu país, necesita do consello de persoas que fagan reflexións de algo máis de 140 ou incluso de 280 caracteres. Non cabe dúbida de que para sobrevivir personalmente no terreo político hai que acompañarse de expertos de regate curto, pero se ademais se quere acertar na xestión do interese xeral, fan falla políticos que pensen máis alá do día de mañá. Nós temos a sorte de contar con Pedro Puy, como decía un galego nacido en Granada, que me atopei por primeira vez nos paseos da Facultade de Dereito desta cidade, onde, por certo, probablemente iría con máis asiduidade ca min. Xa desde entón sei que é un home impermeable ao sectarismo, capaz de relacionarse e de aprender de todos os pensamentos. Na política aterrou procedente das aulas universitarias, onde este doutor xa dera varias mostras da súa preocupación pola saúde económica de Galicia. A isto seguro que contribuiu o seu profesor e director de tese, Carlos Otero Díaz, o primeiro conselleiro de Economía da Xunta e o primeiro conselleiro maior do Consello de Contas, no que, por certo, Pedro Puy tamén estivo durante algúns anos, e que tamén foi conselleiro con quen eu mesmo traballei as súas ordes. A súa vocación de servicio público está presente desde o inicio da súa traxectoria profesional, xa que o seu ámbito académico de estudo, desde a súa praza de profesor titular de Economía Aplicada e Facenda Pública na Universidade de Santiago, sempre foi nesa dirección. Pódese asegurar que a súa visión foi especialmente importante para Galicia, nunha época na que facía moito máis de 2 telexornais para falar con propiedade de cousas como a estabilidade orzamentaria, as regras de gasto, o fondo de liquidez ou as reformas do financiamento autonómico.
Aínda que se deduce polos case 7 anos que leva como portavoz do Grupo Parlamentario Popular, lugar desde o que asistiu a 12 cambios de portavoces no resto de partidos políticos, creo que esta é unha boa ocasión para agradecerlle as súas achegas. Tamén as que fixo previamente, o ano 2009, porque pouco máis de 2 legislaturas non son tempo suficiente para que me esqueza dos que xa estaban ao meu carón nos duros momentos da oposición. Se entón os galegos viron en nós atributos válidos para afrontar a peor crise económica da nosa democracia, é xusto recoñecer que hai unha porcentaxe de responsabilidade que ten o home do que hoxe viñeron a escoitar. É certo que de Pedro Puy me separan algunhas cousas. Eu son máis directo, Pedro é moito máis diplomático. Motívalle especialmente o legislativo e xa saben que eu prefiro a xestión no executivo, onde el tivo, por certo, unha breve incursión como director de Relacións Institucionais, pero nunca quiso avanzar máis. E xa lles digo que non foi por falta de oportunidades. Separáronos certos asuntos, pero únenos o importante. Os dous somos licenciados en Dereito pola mesma Facultade de Compostela. Os dous reforzamos este 2017 a creenza de que a prioridade está nas xeracións que nos seguen. El, grazas a unha neta, eu grazas ao meu fillo, xa ven como son as cousas, el é máis xoven que eu, e sobre todo hai unha cousa que nos une por riba de calquera. Os dous queremos íntimamente a Galicia. Señoras e señores, ten a palabra Pedro Puy. Pedro Puy Fraga, en efecto, un dos moitos legados que nos deixou Vilalba. Un home con problemas de presbicia, cuxa compañía lle recomendaría a calquera que aspira a ver ben calquera cousa. Mais nada, moitas grazas. Efectivamente, con problemas de presbicia. Señor Presidente da Xunta, señor Presidente do Parlamento, señor Alcalde, señor Delegado do Goberno, señora Presidenta e Presidentes das institucións autonómicas, señor Rector da miña universidade, señor Portavoz do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, señor Secretario Xeral da UGT Galicia, apreciados compañeiros e compañeiras do Grupo e do Parlamento, Presidente da Diputación de Ourense, autoridades, amigos e amigas. Moitas grazas por acompañarme a estas horas deste chuvioso, por fin, luns de decembro. A verdade é que poucas actividades peores que vir a escoitar a este portavoz se me ocurren para iniciar a semana posterior á ponte máis larga do ano. Daí o meu sinceiro agradecemento a todos e todas vostedes, que, se me permiten, vou a personalizar. En primeiro lugar, no Presidente da Xunta. Moitas gracias, Presidente, non só por honrarme coa túa presencia, senón polas túas palabras e, sobre todo, pola confianza que tes depositado en min ao longo dos últimos anos. Certamente a túa presencia leva o interés deste acto ao intervir coa túa presentación. Unha presentación que espero agradezan os organizadores deste almorzo. Non sempre ocurre co presentador máis coñecido que o que fala, e hoxe iso ocurriu como é lóxico. Tamén quero darlle as gracias personalmente ao alcalde de Compostela, que é a miña cidade. Grazas por estar aquí. É evidente que ao esforzo personal engade o político de vir a escoitar a quen sabes distante ideolóxicamente, motivo polo que tamén quero agradecer expresamente a presenza do portavoz socialista no Parlamento galego, un rival sempre inspirador e motivador na tribuna parlamentaria. E gracias, en fin, aos organizadores do Fórum Europa Tribuna Galicia, que asumiron o risco de darlle esta tribuna a quen nin administra orzamentos, nin ten a responsabilidade, alo menos tan importante como anterior,
de criticar e formular alternativas políticas á actual maioría, cuestións ambas que sempre fan máis interesantes estes almorzos. Uns almorzos que evocan, non só no seu nome, almorzos, ao título dun bello libro publicado nos Estados Unidos de Norteamérica no ano 1858, apenas 3 anos antes da proclamación da secesión da Unión polos Estados Confederados do Sur, moi pouco despois, 4 semanas despois de que Abraham Lincoln tomase posesión da presidencia, este libro, escrito polo médico, inventor e escritor Oliver Wendell Holmes, Senior, titúlase O autócrata da mesa do almorzo. En este libro no que aparece un coñecido diálogo dos tres Johns, que é aquel que di, cando John e Thomas están conversando, é perfectamente natural que entre eles 6 haxa bastante confusión e malentendidos, porque no diálogo entre John e Thomas hai alo menos 6 personalidades distintas perfectamente recoñecibles. Hai 3 Johns. O John real só coñecido polo seu creador. O John ideal de John, que nunca é o real e con frecuencia é moi diferente a él. E o John ideal de Thomas, que non é o John real, nin o John ideal de John, e frecuentemente é moi distinto a estes dous. Lóxicamente, tamén hai 3 Thomas, o Thomas real, o Thomas ideal de Thomas e o Thomas ideal de John. Di Oliver Wendell Holmes, son dos John, paga impostos, ou pode ser pesado nunha báscula, pero os outros dous son igual de importantes nunha conversa. Esta coñecida distinción entre o que un é, o que un pensa de si mesmo que é, e o que demais pensan que un é, que durante moitos anos crin equivocadamente que era da autoría de Oliver Wendell Holmes Jr., o famoso xuíz do Tribunal Supremo dos Estados Unidos, fillo deste médico humanista que chegou a ser decano de Medicina na Facultade de Harvard, e que escribiu os ensaios da mesa do almorzo. Esta metáfora, digo, é vista na historia da literatura americana como unha das primeiras, senón a primeira elaboración da concepción da sociedade como resultado dunha ampla conversa formada por múltiples voces e diferentes personalidades que pugnan por facerse con un anaco desa conversa. Unha idea a de que para cada cuestión hai múltiples respostas, que foi revolucionaria na sociedade victoriana de Boston na que vivía Oliver Wendell Holmes Sr., e, ademais, no contexto dos anos previos á Guerra de Secesión. Os textos da mesa do almorzo, en fin, ensalzan o valor da conversa, do diálogo e do debate, en definitiva, da palabra. E evidencian as dificultades do entendemento a través do diálogo, mesmo entre dúas persoas que en realidade non son dúas, porque son 6. Comprenderán que trae a colación esta cita que ensalza o diálogo a vez que demostra as dificultades do entendemento a través da palabra, porque, alén do seu título, quen lles fala non ten outro cargo que o de portavoz parlamentario, nin ten apenas outra ocupación desde marzo de 2011 que xestionar palabras. E certamente foron moitas. De acordo co rexistro que leva o noso eficaz xefe de prensa do grupo parlamentario, as preguntas que posiblemente fagan os xornalistas que hoxe nos acompañan ao remate desta intervención computarán como a rolda de prensa número 367 deste portavoz. É dicir, desde marzo de 2011 dá unha media superior a unha rolda de prensa por semana e sen plasma. Se lle engadimos as entrevistas e as declaracións públicas aos medios de comunicación, esta será a 923, a unha media de 2,6 por semana, ao que habería que engadirlle as intervencións parlamentarias e os artigos que xenerosamente ás veces me solicitan desde os medios escritos de comunicación. Estas cifras me obrigan, en primeiro lugar, a agradecer expresamente a presencia nesta sala dos e das pacientes xornalistas que nos acompañan e tamén me permiten, ante a sorprendente ausencia legal ou de limitación xurídica das funcións que ten que importa a voz dun grupo de diputados nunha institución que se chama Parlamento, que defina a un portavoz como un xestor de palabras. Usar a palabra como instrumento de traballo habitual, como fan os diputados, participar nunha institución que representa o conxunto da cidadanía a través do uso da palabra, como é o Parlamento, e colaborar no debate público na conformación da opinión pública non son cousas pequenas. O produto do Parlamento, esa fábrica que usa palabras como materia prima para elaborar discursos, neste caso en concurrencia competitiva cos medios de comunicación e as redes sociais, e palabras para facer textos legais, neste caso en réxime de monopolio, non se pode cuantificar monetariamente.
salvo que se faga en termos indirectos polo seu custo. Un custo que, compre decir, que no caso galego non é moi elevado. En termos totais, o noso Parlamento, que custa en torno aos 16 millóns de euros, ten un custo inferior, menos da terceira parte que o Parlamento catalán, 52 millóns de euros, a metade do vasco, que ten o mesmo número de diputados para representar a unha parte máis pequena da poboación, 32 millóns de euros, e menos da metade co andaluz, que custa 38 millóns de euros. E tampouco é caro en termos relativos de custo por diputado. Galicia, por un custo por diputado de 217.000 euros, está por baixo da media, que é de 269.000, lonxe de outras comunidades históricas, como Cataluña, 384.000, o País Vasco, 442.000. Sobre isto, quero facer dúas precisións. A primeira, que o custe calculado este xeito non expresa a produtividade. Tamén a podemos calcular indirectamente, medindo os tempos adicados aos debates de acordo cos respectivos diarios de sesións. E o feito é que as 1.139 horas empregadas en debates en pleno na novena legislatura frente ás 938 horas do Parlamento Vasco nunha legislatura que durou exactamente o mesmo, dan mostra de que o noso Parlamento non só é máis barato, sino que tamén é máis eficiente no uso deses recursos. E a segunda aclaración é que eu non comparto que estes índices cuantitativos e indirectos, pero habituais, servan para gran cousa. Apenas para dar conta de que en Galicia a retribución e o custo do Parlamento para a sociedade que está representada no legislativo, como ocurre tamén, por certo, co executivo, en termos comparativos e supoñendo desigual desempeño, é inferior á media de España. É dicir, como ten que ser nunha comunidade cuxa renta tamén é inferior á media española. E que en ningún caso sirven estes indicadores para medir o valor real do que o Parlamento significa. A democracia e o autogoberno, nada menos. Recorden, por exemplo, que foi o primeiro que fixeron os nazis 4 semanas despois de chegar ao goberno só coa terceira parte dos votos dos alemáns, queimar o Parlamento, aprobar o decreto do incendio do Reichstag, que daba inicio á persecución e detención dos opositores políticos, aprobar unha lei habilitante eufemísticamente emitida para solucionar as urxencias do pobo e da nación, que autorizaba ao goberno a legislar en sustitución do Parlamento, e a facelo incluso en contra do que establecía a Constitución de Weimar. Pero, ademais, estes índices tampouco dan conta do valor do que se fai no Parlamento, do que se di no Parlamento e das consecuencias que ten o uso dunhas ou doutras palabras na Cámara. Ou sexa, dan conta de que falamos e debatimos moito, pero non dan conta de como xestionamos as palabras e da importancia que ten unha ou outra xestión do discurso parlamentario. Porque, como teñen acreditado, co rigor propio da Academia, o equipo de historiadores coordinado en 2011 por Fernando del Rey, as palabras tamén poden ser empregadas como puños, contribuir a brutalizar a política, de xeito que o fracaso dos procesos democráticos posteriores á Primeira Guerra Mundial, tamén o da Segunda República Española, teñen que ver, e cito o profesor del Rey, co feito de que os discursos moderados e integradores baseados na consideración do pluralismo de valores como algo positivo apenas poideron facerse oco. A dificultade para asentar un réxime democrático na España dos anos 30 tivo moito que ver co moi generalizado desprezo cara á cultura liberal do pacto. Deste modo, a moderación da linguaxe, a prudencia no uso da descualificación, o respecto polos procedementos ou a consideración xenerosa do adversario brillaron case sempre pola súa ausencia. Tanto dun lado como do outro, uns porque vían na democracia parlamentaria formal un sinónimo da presión burguesa e de utilización do Estado ao servicio dos poderosos, e outros porque a identificaban coa debilidade do Estado fronte á revolución e á disgregación social. En definitiva, as palabras o discurso importan. O mesmo onte, desde distancia ideolóxica, publicaba Jürgen Habermas un salientable eloxio do discurso europeísta de Emmanuel Macron, e facío porque, cito, se ven a calidade do exercicio da profesión de político non se mide polo talento oratorio, o certo é que os discursos poden cambiar a percepción da política na opinión pública, elevar o nivel e ampliar o horizonte dun debate público. É precisamente porque as palabras e os discursos teñen consecuencias de como xestionamos as palabras desde o Grupo Popular e do que lles quero falar e rendirlles contas. Como non podía ser de outra maneira, nos últimos anos o debate parlamentario político en Galicia, como o de España, en boa medida na maioría das democracias occidentais,
estivo marcado por feitos estruturais ou de fondo e por feitos máis circunstanciais ou próximos que están relacionados con aqueles cambios estruturais. A secuencia do que nos pasou é ben coñecida. A globalización, impulsada pola irrupción das novas tecnoloxías, e que en liñas xerais é un fenómeno positivo que incrementa a riqueza e a súa distribución a escala global, deixa, sobre todo nas sociedades máis avanzadas, a moitos perdedores. A competencia no traballo, a caída da protección alfandegueira, as consecuentes deslocalizacións, tanto da produción como dos domicilios fiscais, ou a introdución a gran escala da robótica na produción afectan aos mercados laborais e provocan desemprego, salarios máis baixos e incertidumes sobre o futuro na maioría das clases medias dos países desenvolvidos. Nun contorno da ausencia de control normativo sobre os movementos internacionais de capitais, é dicir, da ausencia total de supervisión pública, defendido ademais por un naif interesado e científico neoliberalismo de simple enunciación, e superponiéndose aos cambios estruturais que a globalización impón, en 2008 desatouse a tormenta perfecta. A crise financiera provocou unha crise económica real, a crise económica levounos a unha crise social e como resultado nos atopamos hoxe cunha crise política e institucional. Unha concatenación de feitos que en España tivo ademais efectos máis devastadores que noutros países. En primeiro lugar, porque é contra o que se creía con carácter xeral, o noso sistema financiero non era tan solvente como garantía e afirmaba o Banco de España. O elevado endebedamento exterior da nosa economía, un dos maiores do mundo, fixo que a paralización do crédito afectase especialmente ao noso sistema financiero, levando a creba a empresas que considerábamos solventes e exixindo un esforzo adicional en medio da crise para rescatar os depósitos dos cidadáns. En segundo lugar, porque en España, tamén porque pese a que a retórica política falaba dunha nova economía baseada na investigación, o desenvolvemento e as novas tecnoloxías, o certo era que o crecemento do PIB nos anos posteriores á entrada na área euro estaba fundamentado principalmente no sector da construción e a burbulla inmobiliaria que se foi creando no seu entorno. Este sector demanda emprego intensivo, pero de baixa cualificación, escasa capacidade innovadora, e baleirou, en boa medida, de xóvenes os centros de formación profesional, de xeito que, cando estoupou a crise financiera, elevou a taxa de paro a niveis dificilmente soportables, e ademais dun paro de difícil recuperación, dadas as características de cualificación requeridas no sector da construción. Pensen que no ano 2009 a construción aportaba en Galicia o 11% do valor engadido bruto total da economía galega. O ano pasado aportou o 6%. En España foi 10,1 no 2009, 5,1 no ano pasado. Datos que explican, entre outras cousas, as dificultades do mercado laboral para integrar aos xóvenes que quedaron no paro. Como consecuencia, os ingresos públicos desmoronáronse, reducindo a capacidade de compensación polos poderes públicos do ciclo económico baixista. Dos poderes públicos en España, é precisamente neste aspecto no que moitos botamos de menos unha maior capacidade de gasto compensatorio por parte dunhas autoridades financeiras e monetarias europeas que ata a chegada de Draghi ao Banco Central Europeo permitisen afrontar o que era a todas luces unha crise económica e fiscal asimétrica dentro da Unión Europea. En números redondos, a Xunta pasou de ter uns ingresos superiores, un orzamento de gasto superior aos 10.000 millóns de euros a uns 8.000 millóns de euros, e pese a que incrementamos o endebedamento para soster e chegar a eses 8.000 millóns de euros. A conxunción do incremento de desemprego, caída de ingresos públicos, caída máis que proporcional, porque ademais o sistema fiscal español é progresivo, unido á falla de políticas contracíclicas europeas, provocou unha crise social que se evidencia fundamentalmente na evolución dos índices de desigualdade, especialmente en España, onde no 2015 o índice de desigualdade medido ese 80, ese 20, se deteriora con respecto ao ano 2008 en 7 décimas, chegando ao 6,6, ben por riba do incremento constatado na media da Unión Europea, que foi un incremento de 3 décimas, chegando ao 5,2. Non podía ser doutra maneira. A concurrencia consecutiva dunha crise financeira, dunha crise económica, dunha crise fiscal e dunha crise social xeraron descontento social. Un descontento social que se agravou tamén, lóxicamente, pola aparición de numerosos e repugnantes casos de corrupción política
que afectaron fundamental e proporcionalmente, con proporción case estatística, a todos os grupos políticos que desempeñaran o poder nas últimas décadas, sen que nisto se podan facer, por certo, moitas distincións ideolóxicas, ratificando que a honradez como a estupidez están bastante homoxéneamente repartidas na sociedade con independencia de ideoloxías, identidades territoriais ou de calquera outra caste. E a igual que ocurriu noutros momentos históricos, como nos anos 30 o crack da bolsa ou nos anos 70 coa crise do petróleo, asistimos a inicios desta década do século XXI a dous fenómenos recurrentes: desafección coas institucións e polarización cara aos extremos dos posicionamentos políticos e ideolóxicos. Fenómenos que con distintas formulacións se reproducen hoxe, con maior ou menor intensidade, por toda Europa, e mesmo na máis consolidada de todas as democracias constitucionais, a democracia norteamericana. E que ali onde a democracia está menos asentada, por ter sido implantada nos momentos democratizadores posteriores á caída do Imperio Soviético ou en Latinoamérica, está a evolucionar tristemente cara a réximenes semi-autoritarios. Desde 2006, Freedom House non fai máis que constatar unha recesión da democracia, da súa calidade, en países como Rumanía, Polonia ou mesmo a Rusia de Putin. E, o que me parece máis grave, tamén está a constatar unha reducción dos valores democráticos entre as novas xeracións dos países desenvolvidos. E como afectou esta situación a linguaxe política en Galicia? Como sempre, nada mellor hai que acudir ás fontes orixinais. E permítanme unha cita literal do artigo que publicou un profesor español de Ciencia Política no número de maio-xuño de 2015 da revista clásica de pensamento neomarxista A New Left Review. Cito: existían posibilidades para un populismo de esquerdas en España? Se asumimos que baixo determinadas condicións se pode xerar discursivamente unha idea popular politizable electoralmente, no noso país dábanse as condicións. Tratábase, no noso caso, de engadir as novas demandas derivadas da crise en torno a un liderazgo mediático capaz de dicotomizar o espazo político. A análise das experiencias acontecidas en América Latina provérannos de novos instrumentos teóricos para interpretar a realidade da crise española, enmarcada no contexto do sur de Europa, área que desde 2011 empezamos a creer que se atopaba nun proceso de latinoamericanización entendido como a apertura dunha estrutura de oportunidade política. A denuncia da corrupción como modelo económico e político das élites que encarna o PP dicotomiza o escenario electoral e sitúa a elección entre continuidade e cambio nos termos nos que nos interesa. Conseguimos estar moi ben preparados cando apareceu o ingrediente imprescindible da hipótese Podemos, a posibilidade de liderazgo dunha figura mediática que disfrutaba dun altísimo nivel de notoriedade en toda España. Fin da cita. O autor, Pablo Iglesias Turrión. O artigo chámase Entendendo a Podemos. E gracias a este pecado tan común aos que exercemos a docencia universitaria, aínda que non sempre coa intensidade do señor Iglesias, que é a soberbia, temos as claves do discurso político da nova política española: liderazgo mediático, dicotomización do espazo político, magnificación da corrupción. Unha estrategia importada das experiencias latinoamericanas que trata de sustituir a democracia consensualista europea mediante a confrontación, a denigración do adversario e a súa propalación mediática, tanto nas televisións como nas redes sociais, nas que en ausencia de controis de veracidade ou xornalísticos se crean posverdades ou realidades que vilipendian ao rival electoral. Diante de un grupo que, por ir ao lenguaxe parlamentario, son chulos de barra americana, refugallos, bacterias, mamarrachos ou fascistas de merda, como non se vai a rematar invocando a barrera esta chusma a votos ou a pedradas para non convertirnos en esclavos? E dado o relativo éxito dese discurso que levou a quen o pronuncia a ser a segunda forza parlamentaria en Galicia, a terceira no Congreso, preto da segunda e a gobernar en numerosas alcaldías, compréndese tamén o efecto imitación que xenerou en boa parte do Partido Socialista e dos partidos nacionalistas, particularmente en Cataluña. Ou é que hai outra forma de comprender a evolución da política catalana desde 2015 de non
ser mediante a constatación dunha confluencia entre un movimento independentista que soubo capitalizar o descontento do 15M e unhas élites gobernantes que, acosadas pola corrupción, preferiron descargar a responsabilidade da xestión das contas públicas no falso España nos rouba. Nos, pola contra, o que fixemos foi actuar. Nos empregamos a fondo para combatir os efectos da crise financiera e hoxe podemos decir que, aunque non conseguimos todo o que pretendíamos, manter esas excepcionais institucións de economía social que foron as caixas, Galicia é a única comunidade autónoma que conseguiu manter unha entidade financiera domiciliada e centrada fundamentalmente no seu territorio. Conseguimos superar a recesión. Hoxe podemos celebrar que o PIB autonómico está crecendo a tasas no entorno do 3% superiores, cando en 2009 caían a unha tasa do 3,6%. Actualmente, o PIB per cápita está no seu máximo histórico, que é do 89,1, e pasamos de ser a 17ª comunidade autónoma no ano 2000 a ser actualmente a 10ª. Para paliar os efectos da crise social, priorizamos sobre todo o gasto social. Con relación ao último orzamento previo á crise, o de 2009, o gasto social ten evolucionado da seguinte forma. O sanitario pasou de representar o 35,3% do gasto público autonómico ao 40,7%. O educativo de 22,8 ao 24 e o de acción e promoción social do 5,4 ao 7,7. Mesmo en termos absolutos as cifras son hoxe superiores, pese que hai 1.000 millóns de euros menos que no ano 2010. Como consecuencia, posiblemente porque en Galicia tamén o desemprego é menor, o medre da desigualdade en Galicia foi inferior ao de España, de acordo co índice anterior, 5 décimas frente a 7 de suba do conxunto español, e permanece cun 4,5% por baixo da tasa de desigualdade do conxunto da Unión Europea, que do 5,2 e lonxe do 6,6 da española. E, finalmente, actuamos tamén contra a crise política. Fixémolo dentro das nosas competencias e a través de reformas de impulso democrático. Aprobamos unha lei de iniciativa legislativa popular e participación cidadá, unha lei de reforma do Consello de Contas e outras normas para a prevención da corrupción, a lei de transparencia do goberno, a lei de financiamento das formacións políticas e das fundacións e asociacións vencelladas, e reformamos o regulamento do Parlamento de Galicia, coa finalidade de facer do Parlamento un espazo para a palabra e a argumentación. Actualmente, o Parlamento de Galicia debate máis que ningunha outra Cámara Autonómica. Nel se participa máis que ningunha outra Cámara Autonómica. Na pasada legislatura, das 57 leis aprobadas no Parlamento, 16 o foron a iniciativa popular ou dos grupos da Cámara. Desde 2009, as proposicións de lei aprobadas ascenden a 26, o que significa un número maior en 2 legislaturas que o aprobado nas 5 legislaturas anteriores, da terceira a sétima, que foron 24. A oposición introduce un 80% das cuestións en cada orde do día e a capacidade de control da oposición ao goberno é evidente. Na pasada legislatura e en esta, os números confirman a frecuencia que cada día houbo 1,84 membros do goberno no Parlamento comparecendo ou respostando aos grupos da oposición. É dicir, se quitamos os festivos, casi 2 membros do Parlamento están na Cámara respondendo e dando contas ao Parlamento da súa xestión. E, por suposto, facémolo procurando consenso. Vou rematar dando un dato. Nas diferentes comisións do Parlamento, na pasada legislatura, se aprobaron 326 iniciativas de impulso, as chamadas proposicións non de lei. Delas, 192, o 59%, o foron a iniciativa da oposición. En total, foron aprobadas por unanimidade 204, é dicir, un 62% das iniciativas de impulso ao goberno. Dificilmente, entendeu, se pode falar de rolo da maioría con estes datos. E seguimos a facelo. Hoxe, por exemplo, pechada a ponencia da Lei de Medidas que afecta a un tema tan grave como foron os incendios en outubro, e tras a proposta que fixo o presidente na súa comparecencia, que era de pacto sobre o artigo 15 desa lei que afecta a prevención e extinción de incendios, podemos afirmar que o 75% das enmendas presentadas foron aprobadas tamén por acordo entre os grupos, se aceptaron ou transaccionaron o 87% das enmendas do Bloque Nacionalista Galego, o 50% das enmendas do Grupo Socialista e o 86% das enmendas presentadas pola Marea, o cal abre unha expectativa interesante de acordo tamén na comisión creada aos efectos. En definitiva,
Palabra, moderación, diálogo, respeto ao adversario e procura do consenso. Este é o exemplo do que tratamos de facer desde o Grupo Parlamentario Popular para axudar a solucionar os problemas dos galegos que esperamos siga producíndose no futuro. Hai un historiador, Timothy Snyder, profesor en Yale e colaborador de Tony Judt no seu clásico Pensar o século XX, que publicou recentemente un breve pero combativo panfleto sobre a tiranía no que, ante a perspectiva desa recesión democrática que aprecia no mundo e particularmente nos Estados Unidos, propón 20 consellos derivados das leccións da historia do século pasado. O segundo destes consellos é defende as institucións, porque as institucións nos axudan a conservar a decencia, pero elas tamén precisan nos axuda porque non se protexen soas a sí mesmas. A recomendación que lle fai ao lector é que se elixe unha institución que nos importe, un tribunal, un periódico, un legislativo, un sindicato, e que nos poñamos da súa parte. O Parlamento é o que é, tamén o que os parlamentarios pensamos que é, e tamén é o que os cidadáns pensan que é. E probablemente ningún destes tres parlamentos é semellante a outro, pero eu que teño asumido hoxe, como portavoz do grupo mayoritario, a labor de poñerme de parte da institución parlamentaria, espero ter contribuído coas miñas palabras a mellorar o seu concepto do que o Parlamento é e do que a maioría estable que representa Galicia está a facer nel. Espero que razoable e boa xestión das palabras. Moitas gracias. Muchas gracias, don Pedro, por su interesante intervención. Tenemos muchas preguntas. Yo le rogaría que para que tengamos la oportunidad de leerle la mayor parte de ellas, sea breve en las respuestas dentro de lo posible. Fernando Toledo dice, ¿no podía haber algo más de generosidad por parte del Grupo Popular a la hora de aceptar siquiera algunas enmiendas en la tramitación de los presupuestos de la región para 2018? Vamos a ver, generosidade hai toda. O problema é que, como todos sabemos, en primeiro lugar, se hai un ámbito onde a disputa política é máis lóxica, é no ámbito orzamentario, polo tanto é onde eu que defendo o consenso para políticas a longo prazo, no que a execución dun orzamento, que é unha política anual que aplica un programa electoral, é máis complicado chegar a acordos. E dito isto, no Parlamento de Galicia se produce unha cuestión que dificulta aínda máis os acordos, que é, como saben, as enmendas aos orzamentos teñen que estar limitadas, unha vez que se rexeitan as enmendas á totalidade ou as que pretenden incrementar o total de recursos do propio orzamento, as enmendas están limitadas ao gasto realmente existente, non? Isto é certo que dificulta moito aprobar enmendas. Por qué? Porque se a nos presentan unha emenda que está baseada noutra que foi rexeitada de incremento da recadación do imposto sobre a renda ou de supresión das axudas indirectas a través de rebaixas fiscais, que ademais non está cuantificado dun xeito que pareza verosímil, aceptar esa emenda o que conduciría directamente a que o gasto se dispararía, que incumpriríamos os obxectivos de déficit e, polo tanto, a que toda esta boa xestión económica que temos feito nos últimos anos de cumprimento dos obxectivos de déficit pois se perdese, non? Tanto, no ámbito parlamentario, no ámbito orzamentario é difícil, aínda así no texto dos orzamentos, da lei de orzamentos, chegamos a algún acordo, nomeadamente co Grupo Socialista, basicamente para incrementar a información que recibe a Cámara e tamén para facer ampliables os cretos que se aplican ás bolsas de estudo e as axudas que se xeneren como consecuencia da vaga de lumes de outubro deste ano. Son acordos pequenos en relación ao número de enmendas, pero creo que son importantes no seu contido. E, por suposto, como acabo de decir, na lei de medidas estamos a traballar por procurar acordos en temas tan importantes como a política de prevención de incendios en relación con o acceso ás fincas abandonadas, a capacidade dos concellos de limpar e intervir as fincas que xeneran risco para a poboación, etc. Por tanto, é certo que no que son os orzamentos é estrictamente complicado chegar a acordos, por esas restriccións que temos no propio debate e o condicionamento que xustifica moitas das emendas que nos presentan,
pero no ámbito do que acompaña o Parlamento estamos a negociar e a chegar a importantes acordos. Francisco Dieguez dice, a la luz de lo que ha dicho el presidente en su discurso de presentación, ¿qué condiciones mínimas para Galicia debería, en su opinión, reunir un nuevo modelo de financiación del Estado? ¿Cabe que Cataluña pueda ser una excepción con un régimen de cupo parecido al vigente en el País Vasco y en Navarra? Le pregunta también a Alberto Varela, de la COPE Galicia, más concretamente, ¿cuál sería su propuesta para el sistema de financiamiento autonómico? Sí, vamos a ver, a posición de Galicia na cuestión do financiamento autonómico foi un exemplo de pacto, neste caso, co Grupo Socialista, onde, a través dunha iniciativa deles, establecimos a serie de principios que debe defender a Xunta nesa negociación. E sobre isto, quero dicir, en primeiro lugar, que a diferencia do que ocurriu noutras ocasións, por exemplo, na reforma do 2009, que vivimos moi de cerca, porque foi xusto cando estábamos cambiando o goberno, houve algún contacto previo, mesmo antes de que se producise a toma de posesión de Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta. En aquel momento nos deron o prato servido. O prato servido era unha negociación que tiña que ver coas pretensións de Cataluña, naquel momento do goberno de Maragall, en a que apenas pudimos introducir ou comentar ninguna cousa. De feito, Galicia se estivo, porque a condición era que se non se asinaba as liquidacións negativas do ano 2008, que xa se sabían que eran 600 millóns de euros, en vez de devolvelas a 5 anos, había que devolvelas no ano 2009, o cal era evidentemente imposible, non? Tendo en conta como caían os orzamentos autonómicos. Nos abstivémonos, despois se firmou o acordo de aceptación do sistema de financiamento autonómico. E nesta ocasión o que se está a facer é, primeiro, un informe de expertos que fala sobre principios. Segundo, sobre ese informe de expertos, as comunidades autónomas están dando unha opinión de que aspectos que os expertos abren como posibilidades defende cada unha das comunidades autónomas. Estamos no momento en que o Ministerio está intentando ver os puntos en común destas aportacións das comunidades autónomas e a continuación virá o debate final, o debate no Consello de Política Fiscal e Financiera, onde se aprobará o novo sistema de financiamento autonómico. E Galicia que está a defender nese debate, apreciando moito algunhas das cuestións que van no informe dos expertos que presentaron ao Ministerio. Bueno, pois Galicia está a defender unha serie de principios. Por exemplo, o principio de suficiencia. Hai no financiamento autonómico un principio que é o de lealdade institucional. Cando alguén sube os impostos, ese é o Estado da comunidade autónoma, se apropia de todo o que representa esa subida. Isto en relación co IBE implica que estamos recadando, en vez do 50% que prevé a LOFCA, estamos por baixo do 40% do IBE recadado en Galicia, pois ven a Galicia, non? Creemos que simplemente, volvendo a recuperar o espírito da lei, pois Galicia tería un financiamento que lle permitiría afrontar mellor o seu gasto público. O segundo principio é o de nivelación total. Sorprendentemente, no réxime anterior, no sistema vixente hoxe, os cataláns conseguiron definir que a solidaridade só se aplicaba aos bens públicos sanitarios, educativos e sociais. E outros, como poden ser comunicacións, estradas ou a xustiza, non se consideran fundamentais, co cal non se distribúe o gasto con un carácter redistributivo tamén neses outros bens servicios que eu entendo que son fundamentais. Por iso defendemos a nivelación total do sistema e non defendemos, como por certo e sorprendentemente fixo a portavoz no Congreso da Marea, a señora Díaz outro día, que defende unha nivelación parcial. Eu entendo que a nivelación parcial implica algo prexudicial para Galicia e algo que é contrario a un Estado que procura a solidaridade entre todos os territorios. En terceiro lugar, evidentemente, hai que ter en conta o custo real de prestación de determinados servicios públicos en cada comunidade autónoma. Se hai dispersión de poboación, isto implica un transporte escolar máis caro. Se hai unha dispersión da poboación, se hai un envellecemento da poboación e sabemos que o gasto sanitario a partir dos 80-85 anos sube exponencialmente, pois haberá que ter en conta esas franxas de poboación porque repercuten no gasto sanitario. Tamén pensamos que debe haber un único fondo de nivelación que garanta todos os servicios públicos comuns e os que non son comuns, por exemplo, que financie o idioma ou que financie algunha outra peculiaridade, pois debe de ir a parte. E, por suposto, compartimos que non debe de perxudicarse o que reciben agora as comunidades autónomas. É dicir, que debemos de partir dunha cláusula de statu quo a partir da cal
o financiamento pois evolúe, pero que non diminúa o que perciben actualmente as comunidades autónomas. Hai outros factores que convendría ter en conta, como poden ser o demográfico, ou, como di o presidente, non xerar efectos nocivos desincentivadores, o que se chama premiar o risco moral, de beneficiar aquelas comunidades que non cumpriron co déficit en contra das comunidades que sí cumpriron co déficit de forma responsable, non? Estos son unha serie de principios que creo que a maioría comparte, que están baseados en datos, soportados por estudios académicos e, desde logo, moi lonxanos a estas contas da vella que a veces se fan en relación co cupo por algunhas forzas que eu non entendo neste tema exactamente que interés defenden. Santiago Lemos dice, ¿cree usted que el BNG anda flirteando con el independentismo catalán en la línea de lo que acaba de decir el portavoz del PSDG en el Parlamento? Galicia es una nación, como defiende el también socialista Pedro Sánchez. ¿Cuáles cree que deberían ser las líneas rojas de la reforma constitucional? Con esas limitaciones, ¿cree que es posible realmente llegar al consenso necesario para reformar la Carta Magna y evitar que la comisión propuesta por el PSOE se quede en agua de borrajas? Esa pregunta son tres e complicadas e intentaré ser breve. Bien, a primeira, eu o Bloque Nacionalista Galego o que aprecio é que, pese que hai un ayornamento nas formas, na presentación e a imaxe pública que se traduce mesmo no cambio do logo, non? Do Bloque Nacionalista Galego, o que hai é unha involución clara nas súas ideas. O Bloque Nacionalista Galego empeza a democracia presentando unhas bases constitucionais para Galicia e outro día acaban de presentar unhas bases constitucionais para Galicia no Parlamento de Galicia, non? Polo medio houve unha evolución nas ideas e unha evolución electoral. Para min, sorprendentemente, vendo que hai unha correlación entre a evolución das ideas cara a moderación co crecemento electoral e hai unha correlación entre a caída electoral conforme hai unha involución nas ideas, pois me sorprende que sigan camiñando cara atrás. En relación con o concepto de nación. O concepto de nación é un concepto, como todas as palabras, co que uno pode estar de acordo ou non de acordo co significado que se lle dea, non? Si lle damos un significado cultural, como un grupo de persoas que teñen unha cultura homoxénea, unha lingua propia, etc., eso que se chama nación cultural, pois, obxectivamente, Galicia é unha nación como é España ou como é incluso, pois, me parece que hai 8 ou 10.000 nacións en todo o mundo, non? O problema é que o concepto de nación, cando estamos falando no contexto dun texto constitucional, ten significado xurídico. E históricamente, desde a Revolución Francesa, o concepto de nación vai unido ao concepto de soberanía política. En estes momentos, o concepto de soberanía política está asociado ao concepto de nación-estado. Por lo tanto, o recoñecemento nunha norma xurídica, como dixo, por certo, o Tribunal Constitucional en relación co Estatuto de Autonomía de Cataluña, que foi, digamos, interpretado polo Tribunal Constitucional, o que, cando se pon ese concepto de nación nunha norma xurídica, o que se quere decir é que se titular da soberanía, non? E, polo tanto, nese sentido xurídico, eu creo que é evidente que Galicia non é unha nación, de facto, xurídicamente, e desde o punto de vista do que eu creo que debería de ser, creo que sería unha auténtica ruína e un desastre para Galicia nestes momentos arelar cotas de soberanía total ou absolutas, é dicir, arelar a independencia, e que a Galicia o que lle vai ben é compartir a soberanía con España, co resto de España e co resto de Europa, porque esa experiencia que tivemos nos anos autonómicos é a mellor experiencia de crecemento, de benestar e de desenvolvemento cultural e da lingua que ten o noso país, eu creo que en toda a súa historia moderna, sen lugar a dúbidas. Constitución. Sobre a Constitución, como dixo o presidente, eu creo que ninguén lle debe ter medo. Reformar a Constitución e defender a Constitución. Isto recordaba hai pouco a presidenta que fora do Tribunal Constitucional, María Emilia Casas. A min deste debate o que me preocupa, por ser moi sucinto, sin terlle ningún medo á reforma constitucional, é que se fale de reforma constitucional sin decir que é o que se quere reformar e que polo medio que quede é a idea de que a Constitución española é unha antigua e obsoleta que non sirve para nada.
Por lo tanto, quen crea que se debe reformar a Constitución debe decir en que. E non debe decir que toca reformar a Constitución, pois como o que di que toca irse de vacacións. Non é iso. Eu creo que a reforma constitucional, se se quere abordar con un mínimo de seriedade, debería de ser dicindo eu quero reformar isto por estos motivos, e a partir de aí podería haber un diálogo na medida en que fose posible entre todas as forzas políticas para acadar consensos. Eu son pesimista con a posibilidade de que haxe unha reforma constitucional porque as posicións son máis distantes. Dun e do outro lado, a Constitución do 78 foi un grande compromiso entre persoas que viñan con historias moi diferentes, pero que sabían onde querían ir. Por exemplo, no debate centralismo-autonomismo houbo un acordo moi explícito para poñer en marcha o Estado autonómico, que é un dos máis descentralizados do mundo, onde moitos que querían máis cederon, pero tamén moitos que querían menos cederon, non? O que estamos a ver, sobre todo a raíz dos incidentes dos acontecementos de Cataluña, é que en España se está reforzando o movimento recentralizador tamén, non? Como reacción ao movimento independentista. Por tanto, eu creo que non é o momento máis adecuado para facer unha reforma constitucional, non hai ningún medo ni ningún obstáculo para facer esa reforma constitucional. En todo caso, o que a impulsa debería especificar exactamente en que quere reformar e para que o quere reformar. Tomás Calviño dice, a la vista de los efectos de la borrasca Ana y de la vulnerabilidad demostrada de nuestra región frente a este tipo de fenómenos, ¿cree usted que ha hecho el Parlamento gallego todo lo que puede ante el cambio climático y sus efectos en la región, en áreas como la pesca, la agricultura y los montes, por ejemplo? Carlos Torres le pregunta cuándo se adoptará la estrategia de materias primas de la Unión Europea en el Parlamento de Galicia, máxime con el enorme potencial de nuestra región y ejemplos múltiples de buenas prácticas. Bueno, evidentemente o Parlamento está a traballar, neste caso por impulso do Goberno, na estrategia para o cambio climático. Eu non son climatólogo e non teño interés en meterme en ningún xardín, non? Sí que é certo que teño visto en algún comentario de algún experto que estes fenómenos de seca que estamos a vivir non están directamente relacionados co cambio climático, non? Sino con unha certa, digamos, situación de anclaxe dun anticiclón na península que impide que cheguen as borrascas habituais nesta época do ano, non? Bueno, non o sei, o que si é certo é que o cambio climático hai que tomar este cambio climático en serio. Efectivamente, isto ten que ver co uso das materias primas, e dentro delas a enerxía. Eu creo que Galicia en materia de enerxías renovables ten avanzado moito, é unha potencia, ademais xenera emprego engadido, como estamos a ver nos asteleiros ferroláns. Por tanto, creo que se está a traballar con bastante seriedade tanto na prevención do cambio climático como no que é o aproveitamento de certas materias primas relacionadas coa evolución climática no mundo. Luis Blanco Guillén le pregunta si cabría promover en el Parlamento gallego una declaración institucional u otra iniciativa para defender la pesca de Galicia ante los recortes impuestos por las autoridades de Bruselas en las capturas de merluza, jurel, rape, gallo, además del veto a la sardina. Desde hai moitos anos, me atrevería a decir, pero recurrentemente, desde logo recentemente, no Parlamento galego aprobamos, solicitamos en máis dunha ocasión, con relación á política pesqueira común, aquelo que a Consellería pacta no propio Consello Galego de Pesca. A Conselleira de Pesca, que é unha excelente xestora, unha das persoas que máis sabe, sin dúbida alguna, dos recursos pesqueiros galegos no noso país, é unha muller que potenciou moito o acordo entre o sector aos efectos de que as demandas de Galicia estivesen respaldadas polo conxunto da pesca de Galicia. E, de feito, eses coñecementos e esa capacidade de chegar a acordos dentro do propio sector é o que está a facer, que me parece que foi a semana pasada que non viu un pleno porque estaba representando ao Estado na delegación española en Bruselas precisamente na negociación das cotas
da Sardiña e, se mal non me acordo, da merluza, non? Polo tanto, eu creo que iso o facemos, e o facemos, ademais, non como unha iniciativa popular, sino recollendo o consenso acadado no Consello Galego de Pesca. Mariano Estévez le pregunta si teme usted que el auge de las viviendas turísticas perjudique al sector hotelero gallego, además de causar una subida de precios y una reducción de la oferta de pisos en alquiler en Galicia. ¿Debería, en su opinión, legislarse para evitar la competencia desleal? Carlos Targadilas dice, ¿cree que el problema catalán indirectamente afectará al sector turístico gallego o quizás nos beneficie? Eu creo que a regulación dos pisos turísticos acaba de regularse, ademais foi sometida a un procedimento judicial que lle deu a razón a Xunta. Eu creo que Galicia, aquí é difícil poñerlle un adxetivo cualificativo, se afortunada ou desafortunadamente está lonxe de ter os problemas que se están a xerar noutras capitais europeas, como pode ser Londres ou París ou mesmo Barcelona, no que hai grandes fondos que invisten comprando edificios enteiros co fin de dedicalos a luguer e vinculalos a axencias de viaxes, non? Iso sí que desplaza a xente do centro, é un cambio urbano importante, eu comprendo que sobre iso haxa certas resistencias. En Galicia, certamente, creo que hai marxe ou espazo, tanto para a capacidade hoteleira que ten, e mesmo para algunha máis, ben compartida co que vostede acaba de decir, cos pisos de aluguer, sempre cando estos estén regulados e, por suposto, pois estén suxeitos ás condicións de legalidade, pago de tributos, etc., que o resto do sector. Por lo tanto, eu creo que ese tema en Galicia hai marxe de avance para potenciar o turismo, para desestacionalizar o turismo. En segundo lugar, creo que están as cousas razonablemente ben reguladas desde que a Xunta sacou o decreto que regula os prezos dos pisos turísticos. Mario Huespereira, de ABC Galicia, y Alberto Varela, de la COPE, le preguntan si exigirán el cese en Bruselas de la eurodiputada Lidia Serra tras sus afirmaciones contra la seguridad de las vacunas. Bueno, eu creo que, en todo caso, como foi desautorizada por quen se supón que o seu grupo, ese labor ya deixamos tamén a eles. Soledad Frey dice, las bajas laborales en Galicia son 24 días más largas que la media estatal. ¿Qué valoración hace usted de las posibles causas? Y también le pregunta si debería y podría hacer algo el Parlamento gallego para reducir o regular el asentismo laboral. O sea, o Parlamento, como é natural, todo o que é a normativa de inspección e de cumprimento desas normas non depende exclusivamente, sino máis ben creo que depende da Administración do Estado. Pero si, o Parlamento galego ten traballado en relación coa situación dos empregados públicos autonómicos, non? Comentaba na presentación o presidente da Xunta que eu estive no Consello de Contas. A pouco de chegar, había ali un auditor que me presentou un informe que quería levar ao pleno sobre o asentismo laboral na sanidade. Era interesantísimo porque o que detectaba é que nese sector onde hai unha incidencia moi importante na atención aos pacientes, por dar unha cifra, as persoas que por un outro motivo legal deixaban de ir a traballar ao CHUS, ao Hospital de Santiago, o ano era exactamente o custo da plantilla completa do Hospital da Costa, na Mariña, non? Por dar unha referencia. E o problema que se detectaba, entre outros, era que moitas veces cando unha persona colle unha baixa e despois ten que reincorporarse lle custa, e ali se facían propostas para que esa reincorporación fose máis rápida e máis sinxela, e, polo tanto, pois evitasen os problemas derivados da sustitución. E tamén se operou, como é ben sabido, no ámbito estricto do que son os tempos de baixa que poden ter os funcionarios cando pois teñen unha enfermidade. Por tanto, no ámbito do sector público se ten actuado. Eu creo que se ten actuado tamén con eficiencia, sempre pensando en que un bo servicio público, por exemplo, que as persoas, o personal médico que ten unha baixa, polo que sexa, por
está enfermo él ou porque atende a un familiar, etc., se reincorpore canto antes a un hospital. Iso é bon para os pacientes e tamén é bon xeral para o conxunto da administración que as baixas se circunscriban ao tempo necesario ao que ten dereito o traballador que sufre unha enfermedade ou que ten dereito a pedir un permiso, non? No ámbito global, insisto, eso é un tema de inspección médica e de control por parte da Seguridade Social que, como comprenderán todos, eu non vou dicir outra cousa que o importante é que se cumpra a lei. Concha Otero le pregunta si recuperará la discapacidad a corto plazo los derechos que ha ido perdiendo a lo largo de estos años de crisis. Sí, a amiga Concha Otero sabe que estamos facendo todos os esforzos posibles por axudar as entidades sociais como a súa, que é unha entidade que ten moitísimo mérito. Ela traballa na Asociación de Dano Cerebral Adquirido de Santiago de Compostela, que é o único centro que hai, creo que en Galicia, que atende a este tipo de personas. Concha sabe que nós estamos facendo un esforzo importante no gasto social. O gasto social, insisto, con 1.000 millóns de euros menos, creceu notablemente comparando os números co que se facía no ano 2009. E tamén é certo que todo o que se faga en gasto social sempre parecerá pouco, sempre xurdirán novas necesidades para casos e circunstancias como os que dunha forma tan exemplar atende a asociación que Concha preside. Dolores Balsa dice, usted que conoce bien a los dos, ¿cree que el presidente Feijóo está absolutamente acomplejado con el presidente Rajoy, tal como dice la portavoz del BNG, Ana Pontón? Eu creo que ningún dos dous ten ningún complexo, francamente. Ricardo Rodríguez, de la cadena SER. Sobre isto se podía facer un comentario máis interesante ou máis político, se me permiten, non? Dígalo, dígalo. Non, vamos a ver, é que moitas veces nas relacións políticas o que pasa, un pode ter, por exemplo, un sistema máis mayoritario e máis proporcional. Se hai un sistema proporcional, hai máis partidos, entón o debate público, cando se fixan posicións. Se un gran partido agrupa distintas sensibilidades, o debate, en vez de ser público entre distintas forzas políticas, é interno. Por lo tanto, eu, que estou máis no debate interno, podo asegurarlle que ningún dos dous ten ningún complexo. Un para pedir o que cree que Galicia merece e outro para explicar, primeiro, cando non se pode, porque habitualmente quere e pode, porque as cousas non se fan, non? Por lo tanto, eu creo que non se debe de confundir a estridencia coa reivindicación. A min constame que o presidente da Xunta é bastante reivindicador no ámbito interno, porque estamos evidentemente no mesmo partido. Se estivésemos noutro, non habería escanles internas, habería outras máis públicas que parecería pois que o presidente está exixindo. Eu personalmente creo que é máis eficaz esta vía da convicción do debate interno que a estridencia mediática que normalmente conduce a pouco. ¿Cree usted que habría que cambiar la ley electoral? Y si es así, ¿por qué no se hace? Eu non creo que se debe de cambiar a lei electoral. Vamos, en isto sí que sei que son un pouco estrano. Eu creo que a lei electoral ten dúas funcións, calquera lei electoral. A primeira é garantir a representatividade da poboación, de acordo co máis ou menos os intereses diferentes e a pluralidade que ten a sociedade, pero tamén ten outro interés, ou sea, outro obxectivo, que é garantizar que haxe un goberno. E cando vemos que a lei electoral non se traduce nun goberno, vemos as consecuencias. Vímolas en España e agora se estamos a ver en Alemania, onde non só se paraliza a economía alemana, sino que se paraliza a construción do proxecto europeo agora que o quería empurrar para adiante Macron, non? Por tanto, a lei electoral española ten garantido, con unha excepción, que foi a última, e que é moi excepcional, pero a lei electoral española garante pluralidade. É difícil decir que no Congreso dos Diputados non están todas as sensibilidades españolas, sexan nacionais, nacionalistas, de interese económico, de interese particular, e ademais ten garantido a gobernabilidade de España, non? Mesmo nestas circunstancias tan complexas como as que hai agora, que insisto que son bastante pouco habituais e que se van a repetir poucas veces. Eu creo que o sistema electoral español, se non se muda, vai acabar reconfigurándose en torno a dous grandes partidos de centro-dereita e de centro-esquerda, con posiblemente algún
minoritario á esquerda, co nacionalismo minoritario como ata agora, e non sabemos se con outro minoritario á dereita, non? Pero, en todo caso, eu creo que o sistema electoral español funciona razoablemente ben, favoreceu gobernos con maioría absoluta da dereita e da esquerda, favoreceu gobernos con maioría simple e coalicións coa dereita e coa esquerda, e, polo tanto, pouco máis se lle pode pedir a un sistema electoral. Las dos últimas preguntas son también para usted, pero si por alusiones quiere intervenir el presidente don Alberto Núñez, desde luego, siéntase libre, presidente. Ricardo Rodríguez, de la cadena SER, dice: el presidente Feijóo ha dicho que esta es su última legislatura al frente de la Xunta de Galicia. ¿Está usted en la carrera por la sucesión de presidente de la Junta? Manuel González, de Galicia Press, en esta línea, dijo Feijóo que usted nunca quiso avanzar más en el Ejecutivo. ¿Está descartado eso en el futuro? Eu creo que a Ricardo Rodríguez habería que recordar a distinción en galego entre última e derradeira. O presidente dixo que era última, pero non a derradeira. Polo tanto, si dixo que era última, é a última e non a derradeira. Como dixo o presidente, xa teño unha idade, xa ata son avó, a certas edades un corre pouco e bota poucas carreiras. Don Alberto, ¿quiere decir usted algo? No. Don Andrés Muntaner, presidente del Consejo de Administración de Audasa, que hace posible esta Tribuna Galicia, despide el acto. Gracias. Bien, en nombre de Audasa, quiero agradecer a todos ustedes su asistencia a este acto de la Tribuna Galicia del Fórum Europa. Agradecer asimismo al presidente de la Xunta, Alberto Núñez, la presentación que hizo de nuestro conferenciante de hoy. En su intervención, Pedro Puy, portavoz del Grupo Parlamentario Popular en el Parlamento de Galicia, nos ha hecho un detallado análisis de lo que es la institución parlamentaria, así como su función y evolución según las circunstancias económicas, sociales y políticas de su entorno. Y nada más, agradecerles de nuevo su asistencia, que disfruten de este lluvioso día y esperando vernos en próximas ocasiones. Muchas gracias.